a José Agustín Goitisolo porque escribía, el respondeu cuns versos que logo lle puxo música a Paco Ibáñez. Decían algo así que por mi mala cabeza yo me puse a escribir, otro por mucho menos se hace guardia civil. É unha pregunta de difícil resposta, sobre todo como Martín Fierro, dende el vientre de mi madre vine este mundo a cantar. Eu, desde que teño memoria de min, quixen ser escritor. Logo, co debir do tempo, un pensa en por qué. Bueno, primeiro, por non morrer, polo aquel de trascender, polo aquel de ficar e deixar, ao menos, un pouco de memoria. Tamén porque é o meu xeito de entender a vida, de enfrentarme a un mundo que non me gusta. Decía Mercé Elíade que para vivir no mundo hai que fundalo, e coa literatura podemos fundar mundos e vivir en mundos, xa que este, bueno, pois está un tanto deslavazado. Tamén escribo porque me gusta con paixón o principal formato que ten a literatura para espallarse, que é o libro. Mesmo tamén gústame moito o libro digital, que parece ser que pode ser o futuro, pero como dixo aquel presidente pequeniño, estamos traballando en ello. Tamén gosto da literatura porque é a única arte que non precisa ningún sentido determinado, e non obstante é quen de citar todos os sentidos, é dicir, a música entra fundamentalmente polo ouvido e logo provoca unha serie de sensacións. As artes plásticas entran pola vista en condicións normais, pero a literatura non ten un sentido determinado polo que entrar, non embargantes a literatura é quen de facernos sentir sensacións olfativas, visuais, auditivas, etc. A literatura tamén é a única arte que non ten, polo de agora, facultade universitaria ou escola superior, co cal aforramos moito funcionariado, cousa que tamén me gusta moito. E, por último, porque non sei facer outra cousa, nin a estas alturas me apetece.